Tras o seu paso por Ribeira, a exposición de Ámbar recala agora na Casa da Cultura de Porto do Son, onde permanecerá durante todo o mes de febreiro. Trátase dunha mostra elaborada polos usuarios da entidade que recolle a historia da asociación nestes 35 anos de vida, a través de publicacións en prensa. Unha exposición que trata de visualizar a traxectoria de Ámbar, unha asociación que leva 35 anos loitando e poñendo o seu grande area en prol da integración e da igualdade das persoas con diversidade funcional. Creo que se visualiza en esta exposición esa traxectoria, eses 35 anos que son unha traxectoria chea de retos e de superación persoal de todas e cada unha desas persoas, nenos e adultos que durante tantos anos, toda unha vida, levan pasando polas súas instalacións. A súa presidenta, Milagro Rei, agradeceu a oportunidade que supón expoñer nun lugar tan concorrido como a Casa da Cultura sonense para achegar así o seu labor á cidadanía. Destacou a importancia da evolución da sociedade nos últimos anos en materia de igualdade e abogou, unha vez máis, por facer valer dende a Administración os dereitos das persoas con diversidade funcional. As persoas que teñen o goberno ou a capacidade de facilitarlle a vida no día a día, na súa inclusión, tanto a nivel personal, social e laboral, empecen a ver as persoas con diversidade funcional de outra maneira. En gran parte, pois de forma moi sutil, en esta exposición é o que queremos mostrar. A loita das persoas que no día a día teñen que superar barreiras de todo tipo para poder levar un día a día o máis digno posible. Tras o seu paso polo Son, a mostra terá unha nova cita na Pobra. O obxectivo de Ámbar é levar a exposición por todos os concellos do Barbanza e mesmo de fora da comarca.